Ante unha teiga do auditorio, o Diario de Pontevedra entregou un ano máis os seus premios pontevedreses. Grazas por facer posible unha gala anual na que recoñecemos o traballo do máis valioso que ten esta cidade, que son nada máis e nada menos que a súa xente. E que xuntos somos capaces de configurar este espacio tan diverso, tan tolerante, no que tantas cousas se crean, se emprenden e se poden soñar. Sigamos, por lo tanto, creando, emprendendo e soñando. Os premiados foron 6 pontevedreses recoñecidos pola súa traxectoria. No eido do deporte foi o triatleta Pablo da Pena. A Asociación Astronómica Sirio foi galardoada polo seu labor social. Do mundo da cultura, o Cineclub Pontevedra, mentres que o doutor Javier Cabo foi recoñecido na categoría de Investigación, Ciencia e Universidade. Dentro do mundo empresarial, a empresa premiada foi Funeraria San Marcos. Quiero ofrecer mi primer saludo y respeto a mi padre, Miguel Galvez. Y es que espero que desde ahí arriba esté orgulloso de este reconocimiento y de todo lo logrado hasta la fecha. Al fin y al cabo, sin él, que puso los cimientos de lo que hoy en día es esta empresa, nada hubiera sido posible. Houbo un sexto premio, o honorífico, que este ano recaeu na arquitecta pontevedresa Teresa Taboas. Porque nel se condensan os meus soños e o camiño andado dende aquí, dende a miña cidade, dende Pontevedra. Recibo, porén, este recoñecemento con total humildade, sabendo que o andado non foi en balde. Ademais do alcalde e do presidente da Xunta, estiveron tamén no acto o máximo responsable da Deputación de Pontevedra, Luís López, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o presidente do Parlamento Galego, Miguel Santalices, ou a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, entre outros.